Como andamos, Moi bons días. Andamos cos pés, diría calquera de vos. Pois sí, cos pés ou cas maus, Hai xente que traballa cas maus tamén, ou non. Agora está moi de moda o Animal Flow. Hai que andar con cada historia. Moi bons días, xentiña. Que tal estamos? Vaya receita hoxe. Esta sí que ten Animal Flow. Unhas albóndegas con crema de cacahuetes. Ademais, vamos facer unha cousa que creo que non fixen nunca no Está Chevo, porque de verdad que na casa faría 3, 4 veces, que é a polenta. Que é unha especie de puré así que queda como a pataca nesa textura, pero non ten nada que ver ca pataca porque é de fariña de millo, e neste caso de sémola. Pero bueno, o que imos facer é o de sempre, intentar coller un pouco as notas de as 4 cousas que imos dicir nesta receita, saber que albóndegas nunca fallan e que hoxe imos matizar con algún sabor, pois por exemplo con esa crema de cacahuete que está tan de moda agora para esas rebandas de pan e para esas historias, pero que tamén se pode meter nun guiso perfectamente, xa veredes. Mirade, o que temos por aquí hoxe é o seguinte, un pouquichiño de leite e caldo, vale? Por qué? Porque con este leite de caldo imos facer esa polenta porque vai quedar ainda máis cremosa. Poderíase facer con caldo tamén só, Incluso con un pouco de nata e tal, pero bueno. Un pouco de perexil. Temos estes flocos de chile que están increíbles. Temos tamén un pouco de allo, temos esa cebola, temos un pouco de manteiga, temos limón. Neste caso temos ovo, un pouco de soia, tomate concentrado e aquí esa crema de cacahuete. Temos por aquí tamén un pouco de leite para mollar un pouco ese miolo do pan para facer unhas albóndegas, de verdad, como a case sempre. E por aquí un chisquiño tamén de caldo e leite de coco que teño separado porque quero que sean pa salsa. Unha salsa de albóndigas ca que vades flipar. E veña que vamos, home, veña que quedan albóndegas para facer para todo o mundo. Albóndegas ou almóndegas, que creo que tamén se di. Moi bons días, Lidia. Buenos días, non que sei tal? se dirá, pero bueno, xente o di. Para, que parece ser que se está metendo no dicionario. Non estou afeito nin durmo con eles, Sí, porque pero ao final o que se inclúe no dicionario que di a xente. O que vai dicindo Se se di moito, pois ao final. Home, a ver se inclúe tamén o de Pilates. Acórdate dunha... fixos viral, había un tipo, un raparigo pequeno, que estaba así entradiño en carne xa. Un día a súa nai, ou súa avó, a súa pai, non sei que lle fixo unhas albóndegas. E o tipo, debían de flipar as albóndegas, non sei, 10 anos, non moitos máis. E chegou o pendello, había aí unha pota chea de albóndegas, e o tipo... Pelotes! Bueno, facían os ollos biribichos. E a familia grabou no colgou nos redes. Exactamente. Que queres que... Eu non teño fillos, a mí non me digas, eu non fun, non sou seu pai, non sou a nai, eu non fun. Rirse dun fillo ou de alguén da familia, compartir nas redes al mí. Fíxose tan viral que o rapaz agora creo que gaña a vida facendo historias desas. Bueno. E dicindo pelotes por todas partes. Como de empapa, bueno, cousas da vida. Cada un que faga o que queira, pero aí ten razón, Fillos Bueno, son fillos. a mí non me gusta. Bueno, eso. Tamén hai para gustos. A min cando vin dicir pelotes, encantábame. Mira, vamos a facer unha cousa. Albóndegas. En este caso, en vez desa típica salsa que facemos moitas veces, vamos a meterlle un toque un pouco máis exótico. Neste caso, imos facer un pouco, pois con soia, ese tomate concentrado e esa crema de cacahuete, unha salsiña casi express, porque non precisa de moito guiso, vale? Que vai quedar maravillosamente ben xunto con ese limón, tamén e xunto con ese leite de coco. Vale, o que imos facer é o seguinte. Por certo, que moitas veces falades, a xente que non lle gusta o leite de coco podría empregar un leite evaporado ou tamén nata, non pasaría absolutamente nada. A mí dame un pouco igual. A min, por exemplo, gustame moito o sabor ao coco e como traballas a leite, entón emprego bastante. É porque me gusta de verdad, pero é sustituible como case todo na cociña. Recordade, isto vamos a dicirlo para sempre, recordade, decimos cada 2x3, pero as receitas que nos poñemos aquí, ti lle cambias unha cousiña, métela por outra, e iso vale exactamente igual. Que non teño cebola, collo un pouco de allo porro. Que non teño un pouco de apio. Que non, calquer cousa valería para cociñar. O rollo é empezar, vale? Veña, un pouco de lume e un chisquiño de aceite nesta tarteira, nesta potiña bonita que teño por aquí, da felicidade, onde imos empezar a ruscrir un chisquiño de cebola. Vale? Así que, colles a cebola por aquí e empezamos. Despois vou a meter tal. Sabes o que podes facer? Coller un pouco de miolo de pan e coller ese pouquiño leite que teño aí e tamén facer xa das túas. Veña, que así como che gusta facer cousas e tal, pois voute meter aí, mira, este cunco, perfecto.
ponme, non todo, que para a cantidad de carne, que por certo non o dixen, é mitad de cocho, mitad de tenreira. Gústame así ese porcentaxe, 60-40, 60 de tenreira neste caso e 40 de cocho, pero que podría ser de tenreira, de polo, de pavo ou de coello, vale? Ou de año, que aquí non se traballa nada, pero hai noutros sitios que a carne picada de cordeiro e compañía traballase moito e a min encántame, pero encántame. Bueno, cousas miñas. Non che gusta o cordeiro? Porque xe che cara así como... No, estaba lembrando... Un pouco de noxo. No, estaba lembrando que fun ao supermercado outro día e vin que había unha de potro. Ah, tamén, sí. Escoita, pois mira... Quedei un pouco traumatizada. Aí sí, é logo, pois mira, parece ser que é unha carne superproteica. Seguramente. O sea, de verdade, é unha carne... Non me apetece. Vale, pois eu proveina. Vou dicir a verdade, é un pouco doce demais, porque estamos acostumados a tenreira, unha tenreira galega, ten un... así, ese toque un pouco máis dulzón, e faina moito con nata e con historias con salsas, vale, a pementa, historias para que quedan. Bueno, pero, escoita, superproteica, chea de nutrientes para ser. O que pasa é que, claro, os cabaliños son moi bonitos. Justo che montas a cabalo, non me digas. Ah, vale. Mira, nunca dixen eu, montou a cabalo. No, mira, nunca na vida montei a cabalo porque danme moito respeto, pareceme moi bonitos, pero sempre son tive medo. Preciosos, sí. Pareceme un animal tan grande que dame moito medo. Unha boa besta, verdad? E tiven oportunidade e non subín porque dame moito medo. Por medo por medo e respeto, sí, vale, exactamente. Sí, entendo. Pero sí, pareceme bonitísimos. Bueno, pois mira, eu sempre digo mesmo, creo que esta anécdota xa contei. Na miña aldea, nunha delas, do meu tío Manuel, tiñan unha tal, acabaron coméndoa, pero os rapaces non lle dixeron nada porque acabaran encariñándose con ela. É unha cousa que inda hoxe, anos e anos despois, yo recordan, Claro, non me extraña. Recórdanllo e eu entendo tamén, xa ves ti, pois non o digas, ou non o digas, ou morre co conto, como che digo eu, morre co conto para sempre, ou non mintas que non coman, que tampouco pasaba nada se non comían. Se ben é certo que eu non son para esas cousas paranoico, pero seguramente se o cabalo ou a besta foxe miña, pois igual tampouco a quería comer, que queres que che diga? Eu agora mesmo estou aberto a comer, eu que sei, carne de can. Hubo Isto así o máis. Falando en serio. Sí, vale, perfectamente. Sí, Vale, un pouco, leite. exactamente. Además xa non, sí, todo, que despois eu quitolle, esmagullo cas maus e quitolle o sobrante, non me pasa nada. Estaba a contar, isto é certo, é verídico, houve un mundial en Corea, vale, Xapón e Corea, houve un mundial de fútbol. E nese mundial de fútbol, nese momento, pues, había moitas noticias que viñan pues, desa parte do mundo, destos asiáticos, e de repente, ali estaba moi de moda ter granxas de cas. E facíase hamburguesas de cadelos, bocatas de cadelos, que eran cadelos que estaban feitos xa para eso, o sea, feitos, Dios mío, vaya por Dios, pero que estaban, como aquí, estamos falando de unha vaca, parece que é normal, pero un cadelo nin de coña. E ali, pois igual era menos normal, que tamén hai vacas, por certo, pero, non como a galega, pero non can. Eu, digoche, eu probaría. A mí mañá disme que teño carne de cadelo, e probo. Pero se o cadelo é o meu, o teu, o do veciño, pois igual xa non me gusta, que isto é unha realidade, non? Bueno, cousas da vida. Ali comen de todo, Ali comen de todo. Bichería, a que non hai? Os insectos, non? Insectos, alacrás, escorpións, as cucarachas. Non só ali. De feito, agora aquí xa se venden algúns insectos conxelados. Sí, eu proveinos tamén, que eu xa vos dixen que eu probo de todo. Aprobouse fai pouco varias especies para comercializalas aquí. Digoche que non saben a nada. Sabe o que lle bote. Se lle botas romeu, saben a romeu. Se lle botas tumiño, saben a tumiño. Se lle botas cayena, saben a cayena. Non saben a nada. Só provei os grilos. Isto é a miña historia, A miña historia, o que eu penso. Dime, ti probaches? Os grilos e os saltamontes. E os saltamontes. Pero que tal? Benedicto, no? Vamos a... Faltáballe sabor. O sea, ao final sabes especies que lle botas porque están acabo de dicilo, tal cual. É que o que é unha cousa medio crocante, que se non sabes o que é, entendo, porque despois hai moito dito que din, e ti na casa xa os coitaxe, moitas veces dos galegos e tal, como comemos centolas, comemos nécoras, comemos historias desas, dirá, é logo, que é moito máis bonito eso, que parece unha araña. Home, pois moito máis bonito non, porque estamos acostumados igual, non nos dá tanto reparo, é certo, pero eu, onde este unha centola, se aprobas, home, calquera asiático, se colle unha... O que, o? O polvo non se come en todos os países. O polvo, sí, porque ten razón tamén, pero bueno, pois mira, eu non digo nada, pero eu probei os alacrás, e onde este un alacrán, e onde este unha centola, onde vas? Onde vas, tuliño? E o alacrán chupabas a cabeza. Comino todo, non? Comino... Roía, eu ría nesa historia, sen problema ningún, a verdad. Pero aquí o centolo non comemos a casca. A casca non, pero de dentro vai a sopiña que ten iso. Ademais, os produtos do mar,
se temos os produtos como os nosos aquí en Galicia, eso é unha maravilla. Está simpático estar falando de centolas facendo unhas albóndigas de cocho e tenreira, pero dame igual. Ti colles unha centola, cócela en agua de mar se queres. Unha folla de loureiro ou non, dame igual, como este fresca, como sea un bruño da ría, perfecto. Eso é o manxar máis bonito do mundo, mira que me gusta a min. Andar esfiañando nela é o caldo, con esos corais, con eso tal. Mas estamos, cando están en tempada, é unha auténtica maravilla. Despois, como todo, hai que respetar as vedas, que aí non vou a ser eu o que diga. A ti non che gusta moito o ceta, xa me dixes unha vez, non? Non matas por eso, claro. Pero tampouco, pero gústame moito, disfruto moito. Non o disfruto, esa é a palabra. Non é que non me gusta. Eu, debullar nunhas nécoras, mentras fago calquer cousa e falo, é todo un. Eu sou bastante máis económica para comer. Eu sou de bon comer, Bueno, eso depende tal. Eu sou de bon comer, e como de todo. Son de bo dente e como cantidade. Pero cando hai nécoras, pode a xente estar comendo 3-4 nécoras, paso 2 horas. Como debullo delas, Mirade, aquí, chisquiño de allo. Xa ves ti, forma de comer carne, por certo, das albóndigas espectacular para moita xente que a veces non lle quere entrar dunha maneira ou tal, unha forma un pouco máis divertida. Falamos algunha vez dos bebés que fan baby led weaning, é dicir, que toman xa na introducción da alimentación complementaria diferentes texturas dende o inicio, pero ao mellor aínda non teñen dentes, polo tanto, o formato carne picada é máis doado porque non teñen que desfacer a carne e a poder tragar. Non hai risco de que se atraganten co tema da carne picada, claro. Hai menos, claro, porque xa está desfeita. Mira, é a primeira vez que fas polenta? É a primeira vez que fago polenta no programa, sí. É a primeira vez. De feito, isto é precocida e faise nun pispás. Conta un pouco, que ti sabrás moito máis dela. Coincidiu que a fixen fai pouco, porque ás veces fago así como limpeza da despensa, mira cousas que están a punto de caducar ou ca data de consumo preferente, e separo todo o que teño na despensa e deixo a vista para cociñar nos próximos días. E tiña un paquete de polenta e ainda fixen fai pouco. Pasa que a min gustame máis facelo en bloque, cortalo, despois marcalo na tixola. Pero ti eres moi pro, amiguiña. Porque gústame que quede crocante por fora, non me gusta tanto. Como se meteu aquí o refrijache como que non quera cousa? Eso é polenta, eso é maravilloso que teño probado, pero non un restaurante, nunca fixen na casa, Queda máis crocante por fora como unha croqueta, queda esa textura croqueta. Sí, unha pataca, por fora parece a remeda, pero despois a textura é diferente. Pois é unha forma de comer millo, non? Pero hai diferentes formas de comer millo. Ocórreche algunha forma de comer millo dun xeito saudable, 100% integral, un aperitivo que lle gusta a case toda a cativada? Cativada, integral e que lle gusta a toda... Millo integral. Pode ser. Non me toca así agora na... Os flocos de millo. Os flocos, vale. Os flocos de millo é un xeito de comer millo integral. Pode ser unha merenda estupenda. Vale, por que integral? Porque trae todo, non? Porque está o gran inteiro. Aí estamos. É verdade, tes toda a razón. De feito, pensei no e dixen, non pode ser tan fácil. Sempre penso que me vas a querer buscar algunha historia. Sempre pensa que teño mala idea. Non, pero é verdade. Entonces, escoita, claro, tes toda a razón. Pois mira, o único problema é que hoxe en día, pois a maioría dos flocos de millo que comemos son os que veñen xa en bolsas para microondas, e non é por problema de microondas, Vale. Aclaro. Porque normalmente os que se venden en bolsa para microondas, pois adoitan levar bastante sal, grasas de mala calidade, hidroxenadas, plásticos que se meten tal, porque eu tamén escoitaba algo que como levan ese tal para meter no micro, despois o plástico tamén deixa algunha sustancia aí, e podese facer nun chisme de cristal. Pero a nivel nutricional son pouco interesantes polo que lle botan, non tanto polos flocos de millo, pero que os podemos facer na casa, podemos facer de diferentes xeitos, podemos facelos na tixola. Eu lembro que cando era pequena, a miña avoa facía na tixola porque tiñamos plantados as espigas de millo para... Por suposto, é maravilla total, ademais, Pois con un pouco de aceite de oliva. Podemos facela no microondas, pero ou ben nunha bolsa de papel ben pechada, doblando varias veces, ou ben hai recipientes aptos para uso. Hai no especial, porque hai xente que... Especiais, de silicona... Eu non sou un gran amante, tal, pero sí que os hai especial. E ti, botas o gran de millo e fas o floco nuns minutos. Tamén, que agora está máis de moda, podemos facelo na fritideira de aire. Pódese facer flocos de millo na fritideira de aire tamén. Por suposto, claro. E despois, se lle queremos dar un sabor máis doce, pois lle podemos botar canela ou cacao en pó, ou se nos gusta máis ourego e allo moído, podemos botarlle... Cacao, porque hai nas de chocolate, sei que é verdad. Se queremos facer un toque doce. Hai xente que lle gusta máis doces, hai xente que lle gusta máis saladas. Totalmente, porque teño visto tamén esa historia, sí, é certo. Allo e ourego, ou podemos facelas a galega e botarlle pemento.
pemento doce ou picante. Un curry, probáchelas. Curry, cúrcuma, bueno, si podemos botar, xenxibre. O curry é maravilla, maravilla. Eu proveinas nalgún restaurante xa as poñen, igual que podes aliñar unha oliva, non unha historia, poñenas, eso é auténtico. Rapaces, escoitade, eso é unha auténtica maravilla. Ves? Estaba dicindo, eu non son moi amante dos flocos. Depende. Provei algún picantón que me gusta ben, non para comer unha a presas, pero sí para picotear así un pouco. Teño probado algún con chile lima, interesante. Como comerían en México. Que licua. Aí estaba chegando eu xa a estes esgallos. Estes tronquiños non os quero. Un aperitivo moi interesante a nivel nutricional e que en xeral a rapazada cativada gustalles moito, que moita xente pensamos que lle deu para merendar, que lle guste, que sexa interesante a nivel nutricional. Eu creo que os flocos de millo acertamos sempre, bueno, casi sempre. E por encima o que acabas de dicir integral, que eu sabíao, pero non reparara. Se o pensaba, sabíao, pero non reparara niso. Maravilloso, sí, señor. Tamén temos outra forma de comer millo integral que é a espiga de millo, a mazaroca de millo. A mazaroca, pero... Cual, pois a prancha, non? Hai nas que veñen precocidas tamén, e xa é unha auténtica maravilla. É outra forma. Vale, exactamente. Bueno, mira o que facemos aquí. Ademais de aprender máis cousas sobre todo o que nos trae Lidia e eses flocos que son integrais e que ademais moitas veces, como di ela, que lle fago, e lapean por eles, pois pa dentro, aquí, carne, esas dúas de terreira a cocho, un pouco dobo, ese allo, chisco de sal, ben de perexil, porque lle vai quedar moi ben, hai xente que lle botaría coandro, eu non vou dicir nada, non me vou meter... A xente con bo gusto. Non me vou a meter exactamente, a xente con bo gusto, metería coandro, a xente con mal gusto como a min non o metería, e eu vou a meter este pan, e como antes dixeches, mira que fago, pois eu sempre fago isto. Pois hai que lavar as mãos, os cociñeros lavamos as mãos e non pasa nada. E teño, ademais, a cebola nese puntiño que se está empezando a tostar, así que vamos facer unha cousa rapidamente, que é botarlle un chisquiño de caldo e empezar a xogar tamén cos aromáticos que temos por aí. Mira, este miolo, por certo, que non é o mismo, un miolo de pan así maliño que de pan bo, Ese miolo que parece que só é para darlle textura, que dá un saborazo tamén, se é de masanai, que hai por aí que flipades por cores. Antes estiven a punto de petiscar, cando me mandaste. De petiscar? Home, non che digo eu. Coño un pouco esa soia, esa crema de cacahuete, ese, por favor, tomate tamén que temos por aí. Mirade, con isto neste punto e o caldo, dalo. Con este neste puntiño, xa collendo esta texturiña, estes dourados tan maravillosos da cebola, ese efecto mallardo que falamos, estes sabores maravillosos, o que imos facer nós é coller e darlle unha cullerada de este concentrado de tomate. Moito me gusta, estou enganchado. Isto é como ter 3 ou 4 tomates e ter así. Non ocupan, sempre maravilloso, non teñen auga. Ademais, hai un truco que non me lo contei, que outro día lía, é certo porque provei, vale? Que conxela, pero non ter auga, non conxela como unha pedra. Entonces, cando abres un bote, que a veces veñen en botes, para que non se quede na lata ou calquer cousa, vacíalo, mételo nunha bolsa, calquer cousa, despois colles, en 30 segundos xa está para coller un anaco e metelo aí. Maravilla, por certo. Pois sí. Sí. Vale, colleme a crema de cacahuete tamén. Pero igualmente na conserva, que decir, duran bastante. Sí, que pasa? Non digo para conserva, é por a lata. Se vai oxidando, e moitas veces veñen en lata. Mirad aquí, cor por todos os costados. Aquí temos 2 allos, vale? 2 allos que metimos aí tamén, que temos que empezar a traballar con iso, vale? E vou meter toda esta crema de cacahuete. Que é simplemente cacahuete triturado. Simplemente, e a máis este é simplemente cacahuete triturado, porque hainos con miles de historias, así un pouco máis extrañas. Con azúcar e grasas engadidas, hainos con cacahuete triturado. Mira como leis. Hainos con cacahuete tostado sin tostar, con sal sin sal, con anacos así... Crispies, crunchies, que ya ahora chaman de todo estas historias. Punkis, a mí dame igual. O que sei é que, mira, un listo. En un absolutamente nada, colles un pouco de tal, metes, estás cambiando unha salsa que é de sempre. Exactamente. Cólleme tamén o leite de coco, por favor. Vamos a empezar. Aquí agora. Lume a cachón de todo. E o que vou facer, amigos meus, é meterlle ese leitiño de coco, mirade que espesor tan maravilloso, vale? Ese leitiño de coco e un pouquichiño deste caldo, para que isto empece agora a facer o ruxe, vale? Mira, isto é así de fácil. Vou deixar este por aquí para ir vendo como vai a consistencia. E o que fago é deixar que isto se evapore un chisquiño, vai acollendo esa textura dese caldo tal, que se integren e que bailen, como sempre nos tachevó, todos os sabores ben chulos, a ese lume forte, e mentras tanto, quedo aquí, miolando nesta carne. Sabedes que hai poucos trucos para unha albóndiga, pero un deles é machacar con potencia, pensando no veciño que non che gusta, sabes cal é?
quer contar, ou pensando que estás dando Pobre unha destes masaxe, veciños. non, os meus veciños teño poucos, menos mal. Entón, o que fago, porque cando canto na ducha deben morrer. Mirade, menos mal que teñen que estar sordos, senón. Entón, aquí o que facemos con ese ovo, ese pan, ese miolo, darlle un pouco de textura, imos xogando un pouco, traballamos, damos un pouco de repouso, mentras eso tamén se vai facendo, e nun chisquilichasqui, en un nada de nada, volvemos, empezamos a traballar un pouco con pouco que nos queda, con eses flocos de millo, que non boto agora, de millo de Chile, que non boto agora porque senón igual pica demasiado. Chisquilichasqui, estamos aquí, veña. Vounas meter dun golpe todas. Aí estedes, boleadiñas, igual non collen dun golpe, igual me pase. Non pasa nada. Pero que quero que me collan, fixen as pequeniñas de todo, como quero que se tosten. Sabedes que as albóndegas pódense comer directamente despois de aquí, podrían ir perfectamente. Pero se quedan un pouquiño así como retumentas, crúas, vale? Despois van guisar moito mellor e non van quedar como un auténtico mazacote ou que? E quedan rezumentas que a salsiña. Home, logo. Aquí, o que facemos é darlle unha rustridiña, ese lume. Por eso cambiei un pouco, porque isto xa o teño no seu punto. Mira, ven para aquí. Mira que texturiña. Xa espesou. Home, esa crema de cacahuete, ese caldiño, ese leite de coco, esa historia. E mira que o que teño aquí tamén, que é auténtica maravilla. En lugar de quedar ese ton vermello que queda normalmente co tomate das albóndegas, co cacahuete queda un alaranxado. Un pouco alaranxado, é porque non ten moito tomate, porque non quería hoxe eu que fose unha cousa como cargada de tomate, porque queremos tamén respetar un pouco os sabores, tal. O que si lle vou botar agora son os flocos de millo, vale? De millo. Home, de chili. Claro, como falei dos flocos de millo, é que ando con a cabeza, agora quero probalos. Con curry outra vez, que recordei perfectamente como se facía. Mirade. Es igual flocos de millo con albóndegas. Un chisquiño, habría que probar. máis de aceite, vai no coller. E voulle meter un pouco de lume para que empecen a rustrir. E directamente metos aquí para sacar ese exceso de graxa e van para aquí. E dadlle un pouco de caldo. Vou empezar a xogar un pouco con iso, pero antes de nada, mentras vamos remexendo neso, teño isto xa nese puntiño de fervor, vale? Así que o que vou facer é rapidamente flocos. Isto sempre vos lo digo, de chile neste caso, non de millo, vale? Importantísimo. Se non vos gusta o picante, non botarlo. Pero se non vos gusta un pouquiño, tal, agora, como simplemente van ser 5 ou 10 minutos e non levou todo o tempo desa cebolla, tal, non vai estar tan bravo. Esa capsaicina, ese capsicum, non vai estar tan bravo e non imos a notar tantiño. Vale, de todas formas, como decimos sempre, para xogar un pouco con eses toques, pásame o limón, porfa. Con eses toqueciños, isto por aquí, voulle botar un chisco dese zume de limón que lle queda aquí nin pintado a esta elaboración. Temos por aquí, seguramente, un coador, mirade... O zume para a salsa. Para a salsa. Isto vai lle quedar nese punto, eso é unha excelencia. Mira, eu son namorado. É un pouco de reladura por riba despois para empratar. Voulle a botar despois para empratar. Este chisquiño aquí, maravilloso. Vamos a facer unha cousa. Eso por aquí, isto por aquí, moi ben. Iba a coller un cunco, pero ten razón. Mar da casa. Mirade como empezan a tostar xa. Simplemente quero mover unha que está aí dándome o cachelazo que non quere tostar, non quere. Hai unha que non quere dar a volta. E con isto, vale, teño a manteiga, pásame a manteiga. Veña que estamos acabando de todo. Manteiga por aquí. Este é un truco maravilloso, vale? Como teño isto xa para apagar, vale? Mirade, nese funga que ten 200, neste caso, mililitros de leite e 200 de caldo, ten o caldo xa a punto de sal, por eso non salguei e xa probei e non precisa nada máis, senón hai que apuntarlle un pouco de sal para esa polenta. Cólleme o tema laranxa, e a polenta tamén, non? O tema laranxa. O tema laranxa que teño aí, xa verás por que... O tema laranxa. Vale, eso por aquí. Que imos facer? Pois rapidamente imos coller a nosa pota, vale? Con esa manteiga, al final de todo un truquiño. Non paredes de probar estas cousas. E teño por aquí unha varilla. Si ou que? Veña. Última rebandada a estas. Eso é. E xa pagamos. Perfecto. E o que fago, mirade que cousa tan xinxela, Temos eso aí, non? E empezamos. Un pouco como a fío. Falábamos un pouco antes da polenta. Isto é sémola de millo. De millo, pero sémola non semolina. É como cascarilla. Casi podríamos dicir que como unha especie de, non sei, de cascarilla. É máis grosa que a que se utiliza para as arepas, por exemplo. Exactamente, que é un pouco máis fariña refinada ou con máis moída, directamente. Exacto. Máis moída. Pois isto,
o que fai é, basicamente, se están os 200 gramos estes, vanse a empezar a hidratar, e isto, agora, remexendo pouco a pouco, durante un minuto, quédase ben feito. Se vemos que queremos que espese un pouquichiño, porque temos ese caldo, volvemos a coller, vale, eso é, un minutiño de nada a que ferva aí mentre remexemos. E nós, mentras volva a levantar fervor, e así, non hai grumos, nin hai nada, mira como xa empeza a espesar, que isto é un visto non visto, non vos pasedes tampouco. O que fago eu, directamente, coller isto por aquí, con eso apagado, e esas albóndegas, ímolas a pasar rapidamente para este cacharriño, metemos as albóndegas con ese exceso de aceite que queda na servilleta, nese lixiño, vale, mira. Facemos toda a vez, nós, non que va. E agora, ainda lle cortarei un pouco de verde por riba. Mirade, isto por aquí, pode ter unha cociña grande, unha auténtica maravilla, Isto, mirade como agora espesou dende arriba, podese ver. Xa parece como un puré de pataca, pero de... Quilicua. Apago, xa non preciso nada máis, podes quedar aquí un pouco remexendo nesta historia tranquilamente, porque eu, acabas o conto, eu vou coller estas amigas miñas e vou nas empezar a meter por aquí. Sí, decir, non as meterá na salsa. É o que pasa que non quero... Para quitarlle o exceso de aceite. Eso é. Sabes o que pasa? Que senón xa ten a grasa do cacahuete tamén ten ese aceitiño, esa historia, creo que non é necesario. Quedan máis limpiñas, están perfeitas, como cheira. Home, como que cheira, que flipas, ademais. E xo temos aquí, se queres un pouco puntear a cousa, non é máis que agora, con eso que está remexendo Lidia, facer unha boa camiña con esas albóndegas, rebozadas aquí 5 minutiños de nada. Xa veredes, deixame coller un chisbereto destes, e nun chisquilichasqui, parece que se me escapa, de contado, guisando e comendo con todo. Veña que nos vemos! Hoxe cociñamos albóndegas en salsa de cacahuete e soia con polenta. Comezamos picando a cebola e os allos para rustrir nun chisco de aceite uns minutos. Ao mesmo tempo que nun cunco botamos as distintas carnes picadas xunto con 2 dentes de allo relados, un ovo, perexil picado, sal, pementa e o miolo de pan previamente hidratado en leite, mesturando para integrar todos os sabores. Coa cebola medio rustrida incorporamos tomate concentrado, salsa de soia, crema de cacahuete, leite de coco e o caldo aos poucos, deixando que espese uns minutos, para rematar incorporando os flocos de chile e o zume de limón. Mentres, boleamos as albóndegas para rebozar en fariña e fritir ata que queden ben douradiñas, incorporándoas á nosa salsa para acabalas de guisar. E por outra banda, poñemos o leite e o caldo ao lume ata que ferva, para apagar e incorporar a manteiga xunto coa polenta, remexendo ata conseguir a textura desexada. Así que só queda empratalas coa nosa polenta e a papar! Non sei se son pelotes ou se son albóndegas, pero vaya auténtica maravilla. E mirade que cousa tan sinxela. Na casa apuntades un pouco de crema de cacahuete. Neste caso tamén algo de tomate, concentrado, unha cebola, un allo. E empezas a espesar con caldo e leite de coco neste caso. Pero podría ser calquer cousa. Frites un pouquiño as albóndegas, algo de polenta e as albóndegas de cacahuete do estáchebo. ¡Auriño! Estás bona a compartir. Ai, Dios mío, va a compartir.